María, estás lendo e mirando as bonitas ilustracións deste libro, deste conto para nenos. Pois sí, este conto que se titula Benxamín, o cachalote que quería ser golfiño, texto de Paula Carballeira, ilustracións de Blanca Millán. Dúas, tanto ilustradora sí, como a autora, escritora, verdade que sí, que son non coñecidas. teñen... Pois resulta que Benxamín, para ser cachalote, pequeno. Pero para ser golfiño moi grande. Ay. E é lo que lle gustaría ser é golfiño, porque lle gusta cantar, gusta lle saltar, anda sempre con Minerva, que é unha tartaruga da súa mellor amiga. Eles viven ao redor da Illa de Ons. Digo arredor porque, bueno, o cachalote vive na auga, claro. Da Illa de Ons hacia o Atlántico. Claro, pero despois aí aparecen outros animais, que son as gaivotas escuras, que eles sí viven na propia illa. Vamos entón por partes. É dicir, ambientámola nas Illas de Ons. Pero todos os personaxes do conto, que son animais, son animais que sí que habitan nesas illas. Efectivamente. Nesas illas, non? Efectivamente, para coñecer tamén un pouco tamén pues, a fauna, da Illa de Ons. A cuestión é que Benxamín quere ser golfiño por eso, porque lle gusta moito saltar, porque... E se for un golfiño ponse moi triste, estaría máis preto da illa que sendo cachalote. Ponse moi triste porque... Claro, non sabe cantar como os golfiños, non sabe saltar como os golfiños, cada vez que ele salta... Os cachalotes tamén saltan, sí, o que pasa... Sí, salta, pero cada vez que salta, produce aí un pequeno maremoto. Ai, que me anega, os niños das gaivotas escuras, que entran as coxas... E como solucionamos entón, o problema que ten? Ao final, mira, non che vou contar como no, remata, no, pero... Pero bueno, non, claro... Pero a solución é a de sempre. Cando un quere algo... Sempre consigue. Hai que esforzarse, poñer todo. Bueno, pero tamén creo que vou a descubrir un pouco do libro. Tamén sempre necesitas un pouco de axuda. Bueno, axuda pouca. Ti crees? Necesitas amigos, pero bueno, axuda. Por axuda, os amigos sempre se poden botar unha man. Bueno, pois vamos con Benxamín, as Illas de Ons, e darnos unha volta por as illas para coñecer a fauna de Galicia, non? É a fauna das illas, das Ons, que están con un cachalote moi especial. Un cachalote, a súa amiga esta tartaruga. Minerva. Con Benxamín e Minerva, vamos ás Illas de Ons.